As festas de San Bartolomeu arrancaron forte en Noia. O venres tivo lugar un dos pratos fortes do programa co concerto de Mago de Oz, que ateigou o campo de San Alberto. Un concerto, ademais, que tivo un carácter solidario a favor de Cáritas e da Cruz Vermella. Pero se multitudinario foi o concerto do grupo madrileño, non o foron menos o ofrecido o sábado por Rosa de España, Lucía Pérez e Leni Foureira, ou de onte domingo na Praza do Tapal, a cargo de Leilía e Noite de Berros. O público entregouse ao baile tanto nestes concertos como tamén nas verbenas amenizadas polas mellores orquestras de Galicia, entre elas a París de Noia. Tamén houbo un oco para a rica gastronomía, coa tradicional festa da empanada. Un prato que lle dá sona á vila e que fixo as delicias de cantos se achegaron a degustala.